A Asociación de Empresarios de Ribeira ten xa a gañadora do sorteo do Día do Pai. Esta veciña da Pobra poderá desfrutar dun vale de 1.000 euros a gastar nun día no comercio local. 1.000 euros para gastar nun só día. Ese é o premio que levou unha veciña da Pobra por mercar no comercio local de Ribeira dentro da campaña do Día do Pai. Unha campaña que naceu co fin de dinamizar o comercio de proximidade ribeirense e que contou con 1.685 participantes na busca destes 1.000 euros. Se trata dunha campaña que dura aproximadamente 2 semanas, 15 días, e, bueno, pois, sabemos que desde a asociación pois, este tipo de iniciativas, en este caso, en este premio de 1.000 euros para unha afortunada que, bueno, polos datos que temos é do Concello da Pobra do Caramiñal, pois, bueno, pois, en ese sentido, queremos agradecer a todos os socios, a todos os participantes en esta campaña, que con isto estamos conseguindo dinamizar Ribeira, que Ribeira siga crecendo, apoiar o sector comercial, o sector tanto de restauración e hostelería, e en ese sentido, pois, estamos super satisfeitos, non? Agora esta veciña da Pobra disporá de 1.000 euros a gastar en calquera negocio participante. Iso sí, poderá facelo únicamente nun só día. Está afortunada, pois en un día vai a ter que gastar esos 1.000 euros, tanto en establecementos que participaron na campaña, restauración e hostelería, con ese objetivo que seguimos dinamizando, apostando polo comercio local. Creemos que é necesario este tipo de premios, que en ese sentido pois, o que motiva é que, digamos, tanto os ribeirenses como os dos concellos limítrofes aposten polo comercio de Ribeira, veñan a Ribeira, disfruten cas compras en Ribeira, pois que menos en o Día do Pai pois levar 1.000 euros, pois para nós é unha gran satisfacción. Sabemos que é unha aposta agresiva para este tipo de campañas e estamos super contentos.